Ola, chamo Malfredo. E hoxe vou vos resumir este libro chamado Volverás Golfiño. Esta é Andrea Maceiras. Naceu na Coruña e está licenciada en Filología Galega e Hispánica. A súa primeira novela juvenil foi Proxecto Volvoreta e gañou o primeiro certame de micronovela. O libro trata de unha nena chamada Iris que se tivo que mudar á casa do seu avó. Alí, no fallado, encontra un baúl. Ela, por curiosidade, abre-o e encontra xa un home chamado Tobias Lang. Logo, ela sempre estaba falando con el e contándolle historias. A miña opinión é que me pareceu moi interesante porque cada vez que lías unha páxina quería seguir lendo. E se queredes saber o final, ledeo!